Nacín no que antigamente se coñecía como a calle da Fartura, pois fai anos, na Rúa da Cruz, era onde se concentraban as 3 taunas do municipio de Outes e da contorna. Hoxe só queda unha, a nosa, Panadería Outón. Dende 1905, en Panadería Outón, cada peza de pan recén feita leva consigo o sabor da nosa historia. Unha familia que, de xeración en xeración, fixemos da fariña do lume a nosa forma de vida. Dende ben pequena, pasaba as tardes sentada nunha cesta de pan, observando todo ao meu redor. Miraba como a xente entraba e saía da tenda, todos cunha barra de pan debaixo do brazo. E como o seu olor enchía a panadería cunha recendo inconfundible. O pan é máis que un alimento, é unha presenza cotiá. A través do reparto chega a cada fogar, formando parte do día a día de cada persoa. Buenos días. Hola, buenos días. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Está un pouco frío, verdad? Está así, fai frío. En cada barra de pan, en cada rosca, perdura a receita que leva máis de 120 anos alimentando tradicións e recordos. Recórdome de toda a vida, comprando pan de Jaldrán. Bueno, el caso de Jaldrán era muy sonado, A historia do negocio da miña familia inicia no 1905, coa chegada de Domingo Manuel Muiños, un home chegado de Ponte Caldelas que con enxeño utilizou o trigo que recibiu tras arranxar da igrexa de Outes para facer fariña e comezar a amasar pan. Manuel Muiños casou con Carmen e a súa filla Ermitas convertiuse na primeira muller en liderar este negocio familiar. Ermitas uniu o seu destino a Manuel Outón, tamén coñecido como Belgrán, quen dou nome á panadería, e xuntos non só construíron un negocio familiar, senón un legado. Tiveron 5 fillos, Claudino, Manolo, señora Carmen, Angelita e Juan. Foi señora Carmen quen herdou a empresa, coñecida pola súa xenerosidade, miña bisavó mantivo viva a tradición familiar. Dos seus 3 fillos, Paco, Chicho e Mari Carmen, foi miña avoa quen tomou o testigo, expandindo o negocio e asegurando así a súa continuidade no tempo. Co paso dos anos, a panadería pasou a mans do seu único fillo, Manolo, meu pai, e grazas a él o legado familiar segue vivo. E por último, pero non menos importante, chegamos meus irmáns, Manuel, Carmen e máis eu, Silvia, a última xeración desta familia. Estedes vos preguntando, por que estou a facer isto? Pois a resposta é sinxela. Meus irmáns e máis eu formamos parte dun legado de 120 anos de historia que tiñamos por coñecer, o que fixemos a través destes testemunhos. Así, desempolvamos as raíces da nosa familia e os inicios da Casa de Jaldrán. O meu primeiro recordo da panadería, difícil, porque nacín aquí e levo entremézclaseme o que ten que ver ca panadería ca miña casa, porque ao final a casa e a panadería era exactamente o mismo, que si che podo dicir é que o máximo recordo que teño é da xente que vivía aquí, sabes? Porque ao final vivían meus tíos, vivían meus pais, vivían meus avós, vivía tamén os panadeiros, vivían aquí, e estábamos todo día, todos mezclados, non? Acórdome moito de que estaban, ainda tiñan as cortes das vacas pegadas ao forno, de como traballaban a man e marchaba moitísimas veces a luz de noite, tiñan que amasar a man, que era unha locura, non había grupos electrógenos, non había, só había amasadora e forno, e estaban, bueno, todo o día traballando, era casi como unha familia, ainda que había moita xente que non era da casa, pero vivían e comían aquí, dormían na casa todos, e bueno, era casi como unha feira, éramos 14 ou 15 personas vivindo aquí, e todos da mañán á noite
Tamén vivían nas tabernas de enfrente, quer decir, acórdame dos panadeiros irse para Danjustias e esas cousas todas, bueno, aquele ritmo de vida que era distinto ao que levamos agora, non sei. Acórdame de Máximo, que era o panadeiro que tiñamos, e de Pedro, que eran os dous panadeiros que tiñamos daquela. Non sei. Arrancou. Arranca? Teste máis recuerdos, pero Sí. pois sí, eu acórdome destos 5 ou 6 anos, xa che digo, de vir ás pulas, de vir cando se mataba o porco para os chourizos, as filloas cando as facía ermitas, sí, as festas, traballar viña pouco. Bueno, eu tamén nacín aquí, evidentemente, pois, recordo todo o movimento que había dentro da panadería, tantos panaderos, a forma de amasar, o traxeo que había, que era todo manual. Había unha artesa, por exemplo, onde amasaban a man, que debía de medir como 6 ou 7 metros. Había o que lle chaman ahora a masa madre. Despois empezou a haber a levadura Hércules, que lle chamaban, que viñan os tacos congelados, que se botaba un pouquiño para fermentar. E aquelas cestas todas cheas coa masa, amasada a man, porque había que amasar nesas artesas, despois pasala aos cabases cunhas sábanas por debaixo, despois atábanse e víase fermentar, que incluso botaban despois por fora das sábanas, non? O pan de Caldrang era o número 1. Tamén os dos outros era do muller. Tamén, pero o de Caldrang tiña moita zona por todo, moi bo pan. Sí, señor. E vendían moito, porque iban por Rates, iban polo Freixo, iban por aí por riba por Cambeiros, iban por todo. Vendían moito pan. O sistema de reparto, tiñamos 2 burros, un chamábase, con todos os respetos, chamábase Luís, e a burrica chamábase Valentina. Entonces iba desde aquí, Manola, X, e máis señora Dominga da Conveniencia, e un iba a Ró, co burriño, e outro iba a San Cosme. Pero aquí iba a Ró e chegaba hasta o Freixo tamén, non? Entón, ao ir para lá, levaban o pan, e de volta traían ovos e fabas e todo este tinglado, non? Cando viña a señora Angelita, que viña co cesto na cabeza, desde a serra, e despois paraba aquí nesta casa que está por detrás de nós, e aí pousaba o cabaz de pan, porque traía moitísima carga. E despois collía outro máis pequeno e andaba repartindo pola aldea adiante, por toda a aldea, revendendo. Aí era onde facía ela o reparto nesa casa. E viñan así, co cabaz. Se abriron as pistas, que foi no 71, cando collemos a concentración, e se empezaron a vir os coches co pan. É o que máis che podo dicir que eu recorde. Meu pai o que si contaba, ou acordar, madre mía, que empezaron a ir a repartir pan pola montaña, e creo que iba a abuela e máis meu pai. E pois con 14 ou 15 anos aí ver sola, que tiña aqueles contactos de confianza, meu pai entraba na maior parte das aldeas de Mazaricos e entraba nunha casa, que era a confianza desta casa, como na súa. E pois, bueno, un pouco máis tarde, eso tamén compraron, ainda estando ele aquí, compraron un camión, e se iban co camión en vez de ir ca burra e tal. Que pois ese camión estalou a Guerra Civil, levaron o camión, e máis levaron o condutor para... Entón, sí, foralle, como se di, incautado. Requisado, sí. Requisado, sí. E despois, cando deu da guerra, xa ao pouco tempo xa se casou e xa montou ele as súas historias. Estaba en contacto total con miña tía, pero desentendido da panadería, claro. Chegábamos a todas partes. Baíñas, Zas, Valadares, Outes, Rates, Santo Ourente. Son só algúns dos lugares nos que tiñamos, en algúns deles seguimos tendo, presenza. Pero, ademais do pan,
sempre fomos coñecidos polos nosos doces. Estaba sempre batendo os ovos, sempre batendo os ovos por os biscachóns e batíanse a man daquela. E nós, por exemplo, o 11 ou 12 de noviembre é San Martiño aquí. E facíase moita festa. Aqueles tempos facíase moita festa. E resulta que levábamose para ali as cousas, batíase, amasábase, e deixábanse levar. Outra xente amasaba na casa e levabas a coser. Chicho tiña moito mérito facendo as roscas, empezaba en periquitar, tiña unha práctica tremenda. Nese aspecto era un fenómeno. E ten se enfadaba moito comigo porque dixía o preparadeiro, e dixo, ai, Dios mío, alabándose, Dios, sácateme de diante, sácateme de diante. Bueno, eu como vía, empezaban a vir os coches, pois, sempre me inclinei un pouquinho máis polos coches, non? Pero ele ten aí feito maravillas, non? Poñía o seu mandil e hasta o facía con orgullo, non? Pero tiña unha soltura, un desparpajo, facendo os periquitos, que era admirable mirar para ele, era admirable porque tiña unha técnica, pum, claro, despois dixe, preparadeiro é mi madre de Dios, entón é o explosivo, me entendes? Os tempos cambiaron moito, nova maquinaria, novas técnicas, pero a esencia segue a ser a mesma. E senón que volo conte meu pai. Eu, cando eu empecé aquí, obviamente eu agora dedícome máis á pastelería que á panadería. O pan, cambiaron un pouco os procesos porque son un pouco máis lentos, porque, en principio faz mellor pan, pero as recetas clásicas que facía a abuela, eu procuro, obviamente, modernizástelas un pouco, porque o mundo cambiou, pero moitísimos produtos, todos os produtos que facía a miña avoa son os que siguen facendo agora. E ademais son os que máis éxito teñen, que teñen que ver cas roscas, cos brazos de gitano, cos bizcochóns, cas galletas de nata, que eran cousas que facía a miña avoa e que se siguen facendo hoxe. Vamos parar aquí un segundo. Súa avó, é dicir, miña bisavoa, é unha das figuras clave na historia da nosa panadería. Xa vos falei antes dela, pero gustaríame explicarvos un pouco mellor quen era. Coñecida sobre todo pola súa xenerosidade e por todo o que traballou, señora Carmen foi e sempre será unha das persoas máis queridas por todos aqueles que chegaron a coñecela. Ali Carmen traballou moito e fixo moito por vida. Mira, viñan as velliñas da montaña para cobrar, as persoas que viñan para cobrar, e sempre iban comprar, non? Chegada a vez que viñan á serra, e iban comprar a de Jaldrán sempre. Ali estaba sempre o mostrador cheo de xente. E iba a Carme, daba o que compraban, pero lle daba un puñado de caramelos, ou lle daban unhas boliñas da peseta, desas boliñas que facían así da peseta, e elas iban todas contentas. Pero Carme non perdía nada, porque ao mes seguinte viñan todas outra vez a comprar ali. E Carme non perdía nada con dar iso. E viña un rapaciño, sempre lle metía unha boliña na man. Sempre tiña algo para os rapaciños, tudo. Non era como outros que todo guardaban. Entendes? E ela arrecadou moita xente. Moita. Colleu moita clientela, pero porque ela sirveu tamén para o sitio. Iso é. A imaxen da abuela era, sobre todo no forno, ou na horta ou tal, pero sobre todo no forno, aquela presencia que tiña sempre, eu recordo a traballando, pero xa pola edad xa, tiña os seus anos, xa a mobilidade non era... Sí que recordo mellor, pois, sorprendíame vela cunha caixa de cebolas, picada unha caixa de cebolas, xa non lle caía unha lágrima, xa aquelo era a nivel Dios. E sobre todo a presencia que tiña, non moitas palabras, a presentación era: hola abuela, que tal? A ver se teño algo cambiado. Era a resposta que tiña. E dixo, abuela, non xe pedir carto, sabes, a modo. E sobre todo esa presencia que tiña, esa, non sei se dicir impasividade, a presencia, non, que tiña ali, a tranquilidade. Nunca, a verdad, creo que nunca escoitei berrar. Nunca lle escoitei un tono elevado, nin... Todo o que cherín é pouco. Sí, ten razón el. Sí. Ela tiña para todos. Sempre tiña un cariño para os nenos. Para todos, para os da casa, para os de fora. Atacaba con os nenos tamén, nunca lle faltaba un caramelo ou
boliña ou unha pastilla de chocolate, sempre tiña un cariño para... Que moita xente che recorda ainda agora, non? Xente maior, aquelas bodas que me daba a túa nai e tal. Bueno, pois era unha forma de ser dela, non? Hai moita xente aínda hoxe, eu, bueno, pois, porque ando bastante a zona de Valadares e toda esa zona, hai moita xente xa maior agora mismo, pero que che di, túa avoa ten sacado moita fame neste pueblo. Entonces, pois, iso, a verdade é que che toca así bastante fibra, dices, bueno, pois, olla de agradecer. Bueno, a zona do Freixo, que agora ben, pero antigamente era moi pobre, parece ser que, bueno, hai xente que ves pola Serrón, e que túa avoa sempre me mandaba unha bola cando eu era rapaz, e claro, naqueles momentos, non sei, nos 50, 40 e tantos, comer unha bola de pan debía ser un lujo, porque estamos... Estou de acordo totalmente que era unha persona totalmente desprendida, xa non só no seu negocio, de que vía que a alguén lle facía falta o que fora, Sí, eu- era a primeira en chegar, sí, señor. sí, ese aspecto podemos estar orgullosos do seu comportamento, vamos, moi orgullosos nese aspecto, sí. Historias de señora Carmen, as que queiras e máis, eso é indudable. Son, en moitos casos, impactantes porque, bueno, a xente, cando che as explica moitas veces, claro, teste que, sobre todo, meter en contexto, situarte. É dicir, hoxe por hoxe, bueno, acórdense dun, fanse un agasallo ou que sea, é hoxe. Pero cando despois te sentas con xente que viveu os anos 40, os anos 50, os anos 60, e che di as precariedades polas que estaban a pasar naquel momento, que eran moitas, é dicir, e que, bueno, che falaban dunha persoa, neste caso, que era a miña abuela, que evidentemente sinto moito orgullo por ela, e ademais por todas as cousas que fixo, pero sí que cando che sitúan en contexto e che explican o mal que o estaban pasando e que sempre que se iba a petar a casa de doña Carmen non había unha resposta negativa, o único que se atopaban era non sabían como, pero sempre encontraban resposta. E, bueno, algún chegoume a reconocer, eu xa sei que eu leváballe para ali gran, millo ou trigo, que se non lle facía falta, porque comían os ratos de tanto que tiñan por ali, pero ela collía moi igual porque ela sabía que eu necesitaba outra cousa. Entonces, claro, esas cousas cando as oes da xente che as poñen en contexto naquel momento que o estaban pasando tan mal, por un momento cóllenche por dentro, claro, fanche ver a unha persona e descubrir unha persona que estaba aí dando todo polos demais, bueno, evidentemente o que sintes é un gran orgullo, ojalá que todos puidéramos heredar ou ter parte dese carácter, desa personalidade que la teña, porque eu creo que seríamos mellor sociedade, desde logo. Panadería Outón é sinónimo de mulleres fortes. Nunha época na que elas apenas tiñan voz, foron quenes levaron o peso deste negocio familiar. Miña avoa tomou testigo de miña bisavoa Carmen e non só mantivo vivo o legado, senón que o fixo medrar. Miña avoa era unha líder empática. Ela era a través da empatía. Todo o mundo a quería moito, todo o mundo... E miña tía, eu creo que foi unha sinerxía tan exitosa, porque se complementaban perfectamente. O que dicir no forno, na tienda, era a empatía e a visión. Miña tía era a visión empresarial, a visión de como transformamos a tenda nalgo máis moderno. Acórdame, o primeiro lector que vin eu o primeiro lector de código de barras non foi no Corte Inglés, non foi na tienda de Ferlas. Estamos falando mellor no ano 86, 80, non sei. Isto é, pois, unha muller, que neses momentos non había mulleres en postos de liderazgo ou de management ou de dirección dunha empresa, e como facía eso, non? E creo que foron as dous completamente complementarias. Creo que unha sin a outra a empresa non sería tan exitosa.
creo que eso respetarse, como decía meu irmán, no forno, miña avoa era a que controlaba e a que entendía, e a que tiña esa, digamos, man dereita, ou neste caso man esquerda, que xente, a miña tía era un pouquiño máis a man dereita, non? Esa diversidade entre as dúas creo que foi brutal para a compañía, creo que para mí é un caso de estudio, non? E ti como consideras que foi ser unha muller empresaria en todos estes anos nun pueblo? Non elegín eu, os damos a oportunidade de elegir, non? Pero a mí non me deron a oportunidade de elegir. Eu tiña que salir para diante sí ou sí. Nada máis, non me quedaba outra. Bueno, desde o meu punto de vista, miña avó é unha persona que lle gusta a panadería, ou que fai porque lle gusta a panadería, e eu son moi neto de miña avoa, e a miña nai gusta a empresa. É o que di Bruno, é unha adelantada hace o tempo, porque é unha muller que sin formación en economía nin en empresa é unha persona que é unha empresaria dos pés á cabeza. Moita xente que monta empresas e que non ten ni idea do que é ser empresario, e ela, pois, si o foi. Si era adiantada a seu tempo, eu decíame cando os do día viñaran intentar montar un supermercado, que colléramos a cadena Día, díxome o encargado, dije que o primeiro ordenador que vin nun supermercado en Galicia foi o que montou tua nai, estás falando de Serra de Outes, mediados dos 80, sabes, si. E eu fui a feiras de muestras con miña nai, feiras de panadería, e no ano 83 fóramos a Barcelona, ao final non saleu, pero estivéramos planteándonos, ela planteando montar unha fábrica de cabello de ángel, quer dizer, sempre tuvo esas cousas, e eu, se tuera máis apoio, non lle debería decir a ela, porque igual o cree, pero bueno, se tuera máis apoio, seguramente mamá montou pastelerías en Cee, en Coruña, en Muros, si penso ahora, si ela se encontrara máis apoiada, seguramente é o que di Bruno, pois sería unha empresaria con, digo que non teña nivel e que non teña unha boa vida, pero que decir, sería unha empresaria máis grande. E de onde sacastes ti, de onde crees que sacastes a ambición de ampliar o negocio? Porque cando ti o collestes, non era tan grande como chegastes a telo. No, hombre, eso, a ver, a ambición, eso é, o sea, natural das persoas, supoño que queren superarse, non? Sería eso, eu nunca pensei por que motivo. Empujábame algo interior seguramente e veña, para adiante. Para atrás nunca me gustou dar pena. No, para adiante, no. Pero bueno, aprender de todo o que sei ou pouco que sei, aprendino de túa avó. Temos caracteres moi distintos, non che teño que negar, e peleamos moitas veces ou discutimos moitas veces, pero bueno, ao final sempre chegamos a acuerdo e sempre fixen máis ou menos o que ela pensa que se debía facer, pero tampouco. O de papá é que o papá nunca quisen que traballara na panadería. Luchei duramente para que non traballara, porque eu sabía o que lle esperaba. Ahora, gracias a Dios, en este momento, pero personas jodidas, jodidas. Entonces, bueno, pues ele non quiso traballar por lo que estudiou, quiso estar aquí, e bueno, eu tratei de axudarlle sempre, pero bueno, eu nunca traballei na panadería nin na pastelería, pero ele sí que lle gusta, é o que fai. Entonces, bueno, o traballo seu non ten volta. Cambiou moito porque de levar a empresa, ele non lle gusta andar cos cartos, ele non lle gusta levar a contabilidade, ele non lle gusta nada. O obrador sí, pero despois do resto non quere saber nada. Foi unha transición diferente, porque eu túveme que poñer ao frente do económico a máis do resto. E teu pai, o económico, non quere saber nada do económico. Teu pai traballa no obrador, é moi cuadriculado para eso, ten que ser todo justito, allí non se pode mover unha cosa de la outra. E eu xa non son así tampouco. A mí non me gusta traballar na pastelería nin na panadería. A abuela se me dicía, cando facían as roscas, estaba Dominga de Ladio. Sabes que é, non? Sí, a maesela. Entón, eu, claro, cerraba a tienda a mellor ás 8 ou 9 da noite, elas non estaban ca roscas. E en vez de sudar, fora, eu viña tras, lárgate daqui, lárgate, que ti non, porque eu son
Non me paro así como teu pai, non teño paciencia. Eu, se iba para ali, era para acabar rápido, non para estar ali horas facendo un piringuito. Eu... Esa é a diferencia. Que a panadería Outón siga onde está tamén é grazas a todas as persoas que ao longo dos anos confiaron en nós. Os clientes son unha parte fundamental deste legado familiar e moitos deles son como da familia. É que o recordo con moitísimo cariño porque era xente educada, é xente... Sí, é que a veces ainda me fai chorar, fíjate, recordándome de xente desa generación como era a de mamá. Xente encantadora, encantadorísima, Sí, eso sí que teño un recuerdo buenísimo, buenísimo. Con poucos recursos, porque claro, non tiñan ese poderío a veces que ten agora algunha xente, non digo toda, pero mi madre. Antes a xente era máis, non sei, como máis familiar, máis... Tiñas un trato como de familia con moitísima xente. Eu, pelo menos, sí. A mamá, bueno, non digo. Foron moitas as persoas que fixeron posible que hoxe festexemos 120 anos de historia. Polo noso forno pasaron moitos panadeiros, pasteleiras, repartidoras e unha chea de clientes que, ata o día de hoxe, seguen confiando en nós. Non sei que nos deparará o futuro, pero o que si sei é que Panadería Outón é máis que un negocio, é unha familia. Si tes certo sentido da responsabilidade que un legado de 120 anos, bueno, de 90 que tiña cando eu empecé aquí, que non desaparecera, que pasaron generacións de... Amén de facer de que é o que lle dá de comer aos meus fillos e lle permite estudiar e a min tamén me permite vivir, que é moi importante, a responsabilidade de manter un legado, que non sei se é importante ou non, pero a nivel familiar sí que o é, tes unha responsabilidade que che leva a tirar para adiante máis, non? E aparte, bueno, é un orgullo decir que eres capaz de o que fixeron 4 generacións anteriores a ti que non desaparezca durante a túa. A ver, eu a panadería é a casa de meu pai. Para min é parte do meu ADN. Quer dicir, que cando falas así e tal, no, que miña abuela que era... A miña familia de panadeiros. O sea, entonces, para min identifica eso e quer dicir que aparte que é algo que é moi peculiar dentro dunha localidade, sempre hai unha panadería, pero hai unha normalmente, unha por cada X tal. E o feito de que se manteña dentro do que é a mesma familia permíteche manter raíces profundas. É dicir, bueno, eu moitas veces así falando con meus irmáns e tal, para min é un problema moi grave o de non ter un arraigo. Vale, a mí o arraigo pareceme algo fundamental no ser humano e o feito de que se siga mantendo eso aí, aínda que para nós ahora é totalmente alleo, aparte de ser eso, primos ou tal, pero sigue sendo algo que perténceche a nivel emocional. Bueno, eso me ocurre así, únicamente que foi pionera e foi en todos os momentos unha panadería que estuvo a servicio de todo o mundo, sin lapsos, sin excepcións, e que sempre funcionou ben, e nada máis. Traballouse duro. É un bo exemplo para seguir de que hai que estar unidos e de que hai que tamén tolerar un pouco, a veces temos fallos, a veces temos aciertos, pero se non funciona a familia estamos mal, non é positivo iso. Na familia a veces hai aciertos e a veces hai errores. Entón temos que procurar ir no mesmo barco todos e defender a mesma bandeira, non... Complicado, porque eu supoño que dentro de 50 anos, como a maioría dos traballos que existen a día de hoxe desaparecerán, e, bueno, se é das generacións desta casa, eu gustaríame que lle tuver, cando falen ou pensen na panadería, que lle tuveran cariño, porque ao final 5 ou 6 generacións dos seus antecesores pois fixeron da panadería Outón o seu medio de vida, e, bueno,
Espero que lle teñan cariño, inda que xa non exista, ou se, porque iso vai depender de vos. E, bueno, estades aí, non sei o que vai pasar en 50 anos, pero espero que cando pensen en Panadería Outón, se lle dedican un minuto a pensar, que recorden con cariño, porque, bueno, durante 120 anos, e esperemos que algúns máis, a súa familia viveu e dedicou o seu esforzo a manter isto aberto. Dende 1905, a panadería estivo presente na vida de moitas familias. Levamos abrindo as nosas portas desde antes de que todos vos nacerades. Pero este non é o fin da nosa historia, senón o que vivimos a todo agora.